Moi boa xente, que tal? Como estamos? Aquí estamos para facer esta tier list que íamos facer en Twitch en directo, pero por motivos técnicos non puidemos facela. No, Así que nada, gravámola nós, subímola a YouTube, e tedela aí para ver perfectamente, con perfectamente, calma. sí, sí. Foi unha pena, porque non sabemos que pasou ca conexión, pero bueno, non nos iba ben, decidimos gravalo e subilo a YouTube directamente. Un vídeo como os de toda a vida. Bueno, pois imos xa con esta tier list dos mellores dianteiros centros da terceira división. Somos Dani Cabo, E Vieito Valiño. e isto é... Non vale. Curar. Merda, que burro son, tío. Non merda, tío. Pois xa temos aquí a tier list cos correspondentes dianteiros centros de todos os equipos de terceira división, Vieito, e ímolos clasificar en diferentes niveis. O máis alto que é Furiño, despois Champion, Boazo, Cativeira, temporada Cativeira ou Decepción. Ajá. Si fixo unha temporada decepcionante. Cabe aclarar que non imos a xulgar nin o nivel dos xogadores, nin o que nos gustan a nós, imos a calificar simplemente a tempada que fixeron. Se fixeron unha tempada que nos encantou, que cualificaríamos casi de perfecta, poñerémoslo en Furiño, e se nos decepcionou a tempada que fixeron, pois será unha decepción. Para iso teremos en conta os goles, obviamente, un dianteiro centro temos que ter en conta os goles, e tamén a tempada do seu equipo e a súa influencia no xogo do seu clube. Pois imos co primeiro. Adri Castro. Onde Sí, señor, onde metemos? Pois o primeiro é Adri Castro, eu creo que é un xogador que, bueno, temos que valorar tamén que empezou a tempada, bueno, que xogou nos dous equipos, no Deportivo Fabril, e tamén no primeiro equipo, aínda que no primeiro equipo non estivo tan acertado, aínda que marcou algún gol non estivo tan acertado, pero bueno, creo que é un factor a valorar na tempada de Adri Castro. E ademais marcou bastantes goles no filial, non? 9, creo, que nos comentabas antes. 9 goles en 18 partidos, medio gol por partido, que é unha cifra moi boa. Pode ser algo enganosa porque lle marcou 3 ao Estudiantil, pero non é mala cifra, para nada, para No, nada. os goles están aí, e despois a parte xogando, bueno, dándolle moito ao seu equipo, ao Fabril, cando xogaba co Fabril. Así que, bueno, eu non sei como vestí, pero eu meterío en Champion ou en Boazo, e casi en Boazo, porque ao final tampouco tivo demasiada continuidade polo que fora, que neste caso foi por ir co primeiro equipo, non tivo demasiada continuidade no Fabril, e no primeiro equipo non acabou tampouco de destacar demasiado. Pois sí, imos meter a Adri Castro en Boazo, entón, non? Perfecto, pois aí queda de momento Adri Castro en Boazo. Imos co seguinte, Arturo Calvo, do Viveiro. Onde meterías ti, Vieito? Arturo Calvo do Viveiro. Pois Arturo Calvo é un xogador que non tivo, a verdad, foi unha das súas mellores tempadas. Si que é certo que é un xogador moi novo, 23 anos, que debutaba en terceira división. Che comentaba eu que ao final marcou 0 goles na tempada regular, despois meteu 2 goliños xa na segunda fase, na permanencia, que está xogando ben. Pero bueno, a súa tempada ao final na nivel goleadora non foi nada boa, non está sendo boa. Non está sendo boa, pero bueno, é tamén o que che comentaba un pouco antes, que ao final hai que valorar, é un xogador novo, eu creo que hai que valorar tamén a mellora que está tendo ao longo da tempada. Empezou bastante peor do que acabou, a verdade. Xogando menos, sendo menos importante para o seu equipo. E bueno, creo que tamén hai que premiar un pouquiño esa trayectoria que está tendo. Pero bueno, eu creo que non lle darían entrar en Boazo. Para min é unha tempada cativeira. Porque é un debut na categoría, así que sí, metémolo en tempada cativeira. Decepción non chega a decepción, non? Entón, rapaz moi novo, con moito... Eu creo que non. No. Claro, eu creo que non, porque aparte para ser decepción teria que ser un xogador o mellor máis consagrado. Non sei se máis consagrado, pero do que se esperara máis. Claro, está acabando moi ben a tempada, Arturo. Que é o que distinto. Unha tempada que ainda quedan, ademais, quedan ainda 6 partidos, o sea, ese grupo, o grupo de descenso, me parece que son, ainda pode dar algo máis. Sí, señor. Pois imos co seguinte, o Orjita Míguez, do Arzúa.
Xogou no Estradense moitas tempadas e foi un xogador moi importante no Estradense, marcando moitísimos goles, sobre todo nas dúas últimas tempadas. A primeira en terceira e a última en preferente. Pero sí que é certo que este ano no teu Arzúa non está sendo tampouco nada do outro mundo. É certo que ten moitísima competencia. Sí, el chegou para, non sei se para competir, ou mellor para ter outras variantes de esquema xunto a Iker Hurtado con dous dianteiros. Xogou moito o Arzúa así. Tivo tramos, fases da tempada moi bons. Moi bons, moi guerrilleiro, a min gustame moito Borjita Míguez. Non sei se lle dá para entrar en tempada Boazo, anotou 5 goles en 27 partidos e non foi titular indiscutible. Non sei, como ves ti? A ver, eu meteríao en cativeiro. Cativeiro. Porque, e digoche por qué. A mí é un xogador que ao principio, cando chegou a Estradense, non me gustaba. De verdade, era moi novo, novísimo, non me gustaba. Sí. Pero sí que o fun vendo co paso dos anos, sí que teño que recoñecer a tempada que está en do Estradense, a tempada de preferente que marca 20 ou 20 e pico goles, eso foi un escándalo. O ano pasado tamén moi ben, pero creo que este ano, ademais de co equipo, sabes, o mellor se me dis, non xogou moito, pero marcou 5 goles, un equipo que está aí para ascender, pero que ao final o Arzúa meteuse na fase de descenso, tampouco foi titular, demasiado, non sei. Eu casi poñería en cativeiro. Cativeiro ou Boazo, sí, pero sí, sobre todo eu creo que máis ben cativeiro. Eu tamén andaría entre esas dúas opcións, ao mellor en Boazo, pero porque teño un gusto persoal por Borja Míguez, que é moito máis que un goleador, é un home que traballa moito en 3 cuartos de campo, pero bueno. Sí, recorda que estamos xudgando a temporada. Exacto, exacto. Está claro que hai xogadores que nos poden gustar máis ou menos, pero temos que tamén ser críticos e decir si... Pasamos ao seguinte, entón. Imos. A min, Daú de Ourense, onde meterías ti? A min, moi boa tempada da min. Sí, a verdade é que sí. É canario, non? É canario, sí, sí. Tenerife, efectivamente. Sí, un xogador que tampouco é que xogara demasiado, non? Estuvo lesionado bastante tempo. Sí, eu os datos que manexo son que xogou 17 partidos, 11 titular e marcou 8 goles, Vieito. Sí, moitos goles. É que cando estivo marcou. Pero sí que estivo lesionado moito tempo e tamén iso pode ser que lle afectara moito ao equipo, porque realmente é un dos xogadores máis importantes que teñen, sobre todo a nivel ofensivo e a nivel goleador. A ver, é que claro, ahora entramos no rollo. Inflúe para a tempada dun futbolista estar lesionado. Extrapolando a primeira división, Ansu Fati dirías que metería nunha temporada de Champions ou Furiño? No, a pesar de que ten numerazos. Creo que son 4 goles en 7 partidos, Ansu Fati, ainda vin onte. Claro, entón que facemos? Eu a min meteríao en Boazo, polo que dis ti. Porque se chega a ter máis continuidade agora, por exemplo, está sancionado. Sancionaron con unha cantidad de partidos bestial, entón, claro, non está xogando, pero estivo lesionado tamén. Pero aínda así, eu metería en Boazo porque cando estivo, marcou. Sí, ten razón, sí. Tampouco se pode considerar cativeira a tempada que fixo. Para nada, para nada. Boazo, entón, queda aí. Pasamos ao seguinte, Adrián Rodríguez, do Rápido de Bouzas. O dianteiro que ano pasado estivo no Choco e fixo unha gran tempada. Sí, señor. Bueno, pois neste caso o Rápido tampouco é que fixera unha mala tempada. No. Bueno, marcou 9 goles, 9 goliños, exacto. En 20 partidos goles, como titular. Sí, xogando, sendo habitualmente titular. Bueno, sendo importante, é que eu penso que máis importante. Sí. Boa tempada. Eu este caso poñería en Champions mellor. Máis que nada tamén tendo un pouco en conta que o curso pasado estivo no Choco, onde anotou, se non me equivoco, 8 goles. Hai que recordar que, bueno, o curso pasado hai que recordar que non se xogou toda a tempada. Pero bueno, aínda así, penso que son bons números os de Adrián Rodríguez. Eu metería non sei, tío, que dis? Se Champions ou Boazo? Eu metería en Champions, porque porque ao final foi un xogador moi importante nun equipo que fixo unha boa tempada, que hai que recordar que non se meteu no playoff de ascenso por nada, por 2 puntos, a cabo. Sí, totalmente. Pois sí, queda aí en Champions Adrián Rodríguez, que é un bo dianteiro. Un bo dianteiro centro, sí, señor. Sí, claro. E outro bo dianteiro centro é Fernando Cuadrado, do Vilalbés. Onde meterías ti, Vieito? 7 goles en 24 partidos. Titular indiscutible para Simón Lamas. Sí, eu creo que tampouco chegaría o mellor a metelo en Furiño. No. Pero tamén o metería. Eu creo que metería en Champions. Meteríalo en Champions, Fernando Cuadrado. Eu penso que non foi a súa mellor tempada para nada, Para aínda así. No, para nada. Aínda así. Para nada.
Home, vendo así algunha tempada que tú, por exemplo, na 17-18 no Polvorín, que marcou 30 goles, o ano anterior tamén no Polvorín que marcara 22. En Sí preferente, que este ano, sí, sí, sí. A nivel goleador, home, pois non foi tampouco nada escandaloso, pero creo que o Vilalbés, a pesar de que ao final perderon fuelle ao final, fixo claro. boa tempada, moi boa, Sí, Cuadrado era dos xogadores máis importantes do equipo. sí. Pois estou de acordo contigo. Estaba pensando se metelo en Boazo, pero sí, tes razón. Casi cometemos en Champions, entón, non? Seguinte, Miguel Ángel Duque, Vieito. Xogador que, bueno, tamén este ano, a nivel goleador, tampouco foi a súa mellor tempada, ni moito No, menos. é un dianteiro que non anota Pero, demasiados goles, verdade? Dá má sensación. sí, Moi traballador. sí, é que aquí tamén pode ser, tamén nos poden dicir a xente que tampouco é dianteiro centro. Tamén pode xogar un pouco aí da banda, tal. Bueno, en todo caso, a mí é un xogador que me parece bastante importante no Bergan. Sí, E ao final é o Bergan, é que claro, é o que estamos falando, sí. non? Que Pero é un equipazo. foi titular bastante, 14 titularidades, 3 Sí, goliños. Eu penso que foi sí, importante sí. para Lemos nesa rotación arriba con Sí, Lamelas, Carlos Yel e Cano. Entón sí, eu poñería en Boazo, quizáis, unha tempada así de boa, sí, unha boa tempada sí, de Duque, non? sí. Sí, sí, eu poñería en Boazo tamén, sí. Creo que Pois non lle dá o nivel para Champion e nin de coña se pode poñer en Cativeira. Eu, de feito, tería o máis cerca de de Champion Champions. que de Boazo. O Sí, sea, perdón, de Champion que de Cativeira. sí, sí. Antón, Seguinte. Antón Escobar. Un crack, Antón? Uh, sí, Moi ben. auténtico xogadorazo. Eu a Escobar parece que fixo unha temporada de tolos. Sí. Tampouco é un xogador que sea excesivamente goleador. Tivo aí algunha tempada que se marcou algún gol máis que esta. Creo que marcou 7, non creo. Sí, sí, exacto. 7 goles marcou en 20 partidos, que estivo convocado tamén co primeiro equipo do Lugo, non chegou a xogar en Liga, polo menos, sí que xogou Copa. Para min fixo moi boa tempada, estaría entre Champion e Furiño, quizáis Champion, máis que Furiño, pero Tamén. dá moitas cousas Pa min en tamén. ataque, Escobar. Sí, para min tamén. Eu poñería en Champions. Non o poñería en Furiño, o mellor poñería en Furiño si, non sei, se o seu equipo cumprir o obxectivo. Non digo ascender, pero digo eu, sabes, ti por exemplo, se me dis un xogador non sei, pois do Estudiantil ou das Pontes, metería en Furiño se fai co seu equipo cumpre o obxectivo, non sei se me explico. Sí, creo que sí. E creo que, bueno, que Escobar fixo unha grandísima tempada, pero ao final o Polvorín e polo tanto tamén a Escobar xunto cos seus compañeiros faltoulle ese puntiño para ser Sí, Furiño. pero sabes o que pasa? Que a tempada ainda non acabou. Entón, ahora Antón Escobar faise uns playoffs de ascenso espectacular e obviamente entra en Furiño. É certo, pero entón faremos outra tier list ao acabar a liga Claro. e Moi poñeremos en Furiño. exacto. Davidín do Choco. Ollo aquí, Davidín Primeira do Choco. tempada como senior. Xa debutou o ano pasado co Choco. Canteirán da canteira choqueira. Para min é un dianteiro moi interesante, pero moito, Sí, ademais é que é eso, é un xogador moi novo, é do ano 2000, da canteira. Eu non sei se antes estivo se pasou por outras canteiras, pero eu Non o sei. que sei é que estivo en xuvenís no Choco xa, bueno, 16 titularidades, Sí, 7 goliños, 7 goles. como Antón Escobar. Eu cascaballe un champion, Mínimo. verdad? Sí, eu sí. Home, sí. Boazo ten que estar por encima de Boazo, porque a verdade É dicín que- eso, aparte hai que ter en conta que é un xogador que eso, moi novo, de 20 anos, e que está sendo moi importante no Choco, que aparte está no playoff de ascenso, que se clasificou. Exacto. Así que sí, eu diría Champions. Pois aí está, queda en champion porque, o que dis, debut en terceira, debut como senior, é espectacular Davidín, que ten moitísimas cousas, moi rápido, boa definición, dá moito xogo aos seus compañeiros, bo xogo de costas, ben ao espacio, é moi bo. A mí pareceme moi bo, Sí, móvese Davidín. moi ben. Sí, é moi listo. Sí. Rojo, dos Somozas, que o vesti aí en pequeniño, Vieito, que só se lle ve a cara, canteirando deportivo. Sí. Bueno, xogador tamén moi novo, de 21 anos. Ujú. Tampouco, bueno, cunha competencia brutal, tamén, todo hai que dicilo, Sí. nos Somozas, que ten, bueno, arriba ten Claro. moitísima tralla. Creo que marcou 5 goles, non, Cabo? Marcou 5 goliños, efectivamente. Hai que dicir que, claro, o Somozas é un pouco estilo Bergantiños, non ten un 9 claro de referencia, como os de toda a vida.
E Rojo foi un xogador que a maioría dos partidos ocupou ese posto de dianteiro centro puro. Sí, podía xogar aí tamén Luís, que tamén era un xogador moi novo. Sí, Iago Blanco, Pero sí, do que falaremos sí, despois. Iago Blanco, sí. Correcto. Eu a Rojo casi o poñería en Boazo, mío. Tampouco tivo esa influencia no equipo Xa. como, por exemplo, David Cid. Bueno, se queres metémolo en Boazo, pero casi se Borja Míguez é cativeiro, Rojo a mellor, non o sei, Tamén lle metía un cativeiro, pero bueno, unha tempada cativeira. Non o sei, Pode ser, 11 sí. A ver, o que pasa é que como en 22 partidos. os motos do final. Claro. Sí, a ver, é que sí, ao final estamos falando de por equipos, pero tamén a competencia que ten Borja con Iker, pois tamén, Claro. é moi dura. Bueno, Non sei, pois cativeiro, guapo, sí. Onde ti queiras. Ti que dis? Non sei, deixe elixir a ti. Eu, mira, se poñemos a Adri Castro ou a min, Duque, en Boazo, casi que lle cascaba un cativeiro de momento. Cativeiro Tens alto. toda a razón do mundo. Cativeiro alto. Sí. Pois aí está. Sí, tens toda a razón do mundo. Vale, pois imos ao seguinte, que é Adrián Macai, do Fisterra, a Macai. víbora da Sí, Costa señor. da Morte. A víbora da Costa da Morte, Pois, señala. Hei de dicir que é un caso parecido ao da min, porque estivo moito tempo lesionado, pero moitísimo. Sí. Recordo que lle marcou un golazo a Arzúa ali no Arasolis e despois lesionouse, estivo moito sen xogar, pero aínda así marcou. Porque está xogando moi ben agora mesmo. 6 goles en 16 partidos e 11 como titular. Chave despois... para o Fisterra, chave. Sí, aparte despois é un xogador que ten unha influencia no equipo brutal, é o capitán, xogador veterano de eso, moi contrastado, toda unha institución no fin do mundo. Sí. Eu metería en Boazo, a verdade. Eu tamén. Creo que non lle dá, é o que dicías ti antes con a min, creo que é o que dis ti, é un caso parecido. Si tuvera máis continuidade, podería estar máis arriba, pero tampouco, son xogadores tan importantes que tampouco se pode decir que a súa tempada fora cativeira, ainda que xogaran pouco. Claro, exactamente. Pois queda aí posto Macai en Boazo. Pasamos ao seguinte, que eu penso que vai chegar aquí o primeiro furiño, porque ven Cristian Martínez, do Polvorín, Vieito. Sí, pode ser. Pode ser goles porque en 25 partidos. Sí, moitos goles, aparte, bueno, foi, de feito, creo que foi esta semana foi convocado co primeiro equipo, non? Sí, a Xixón, verdad? Sí, penso que sí. E bueno, é un xogador totalmente diferencial na categoría, moitísima calidade, aínda ten 20 anos, moitísima calidade, moitísimo gol, moitísimo. O Hulk lucense. Sí, señor. Sí, eu penso que sí, que en Furiño está ben, a verdade, Sí. foi posiblemente, sí, un dos mellores xogadores de categoría. Hei de decir que ao mellor non rematou de todo ben a tempada porque comezou dunha forma espectacular, foise apagando, digamos, de máis a menos, pero aínda así eu penso que lle dá pa Furiño porque marcou moitos goles, basicamente. Sí. A Hugo Soto, do Ribadumia. Hugo Soto, Mira, un Hugo auténtico Soto, histórico. Sí, é que, bueno, é un xogador bastante veterano. Marcou 6 goles en 26 partidos, foi titular en 18 deles. Foi un xogador que en preferente marcou moitísimos goles, Claro. por exemplo, no Portonovo un ano que se hinchou, no Ribadumia o ano pasado marcou tamén 15 goles, me parece. Sí. No Boiro algún ano no Boiro en terceira un ano, creo que estaba en terceira. 10 goliños. No, foi en preferente. A cara de 15, sí, bueno. Claro. Non é un xogador excesivamente goleador, a verdad. No. É un dianteiro de referencia que xoga moito de espaldas e tal, pero tampouco é excesivamente marcador. Eu É complicado. Caso metería Entre Cativeiro metería e en Boazo. En Boazo, Sí, entre É Cativeiro que e Boazo. marcou 6 goles, ao final, cuidado. Sí, a ver, eu casi metería en Boazo, Como porque é Macai. un xogador moi importante. Sí. Eu creo que sí, é un xogador importante para os seus. Bueno, eu creo que é un xogador que aporta moitas cousas. Aínda que goles non aporte tantos, aporta outras cousas. E pasamos a Otero, do Paio Saco. Oteriño. Pois mira, 6 eu goles, Otero- no Paio Saco. Sí, eu o Otero, era o que te iba a decir, é que o Otero casi o metería o mellor entre Boazo e Champions, Porque me parece moi difícil ter cifras así nun equipo tan humilde como o Paio Saco. Sí. Ao final é un equipo que estivo abaixo, que marca poucos goles. E joder, o Otero é un xogador aínda novo, é un xogador que, bueno, aparte de goles importantes nesta fase, marcou nas dúas vitorias do Paio Saco, non? Outro día que ganaron 1-0 marcou el, aí houbera outro partido 2-1 tamén marcara el. Tivo outras tempadas nas que anotou 11 goles en terceira incluso, co Paio Saco, 5 chegou a marcar. Esta tempada 6, bueno, titular, máis ou menos.
Bueno, Sí, bueno, eu casi metería en Boazo, a verdad, en Boazo. realmente. Pois queda en Boazo, eu Casi. casi que tamén, porque Cativeiro tampouco, porque o que diste, estando no Paio Saco, ten mérito marcar Sí, goliños. ten moito mérito, porque é iso, é un equipo moi humilde, bueno, ao final tampouco é fácil marcar goles, e ademais hai que valorar tamén a trayectoria da tempada, non? Que está a un nivel moi bo ahora nesta fase, bueno, creo que todo suma. Perfecto, pois queda aí. Pasamos a dous do Estradense. O primeiro, José Piñeiro, dianteiro centro, Josiño primeiro. ex do Noia. Marcou 5 goliños, Sí, señor. non? 4 goliños en 22 partidos, titular e 27 en total, 22 titular. O titular, basicamente. Sí que non é un xogador moi goleador, o Estradense non ten ningún xogador moi goleador, a verdade. Poucos goles, a verdade, para ser dianteiro. O que pasa é que xoga moito. Sí. Xoga moito, E o non sei, eu aquí Estradense teño dúbidas. fixo moi boa tempada, entón... É que creo que, é que me parece o mellor excesivo poñelo en Champions, Sí, en Champions non. Eu non o metería en Champions. pero que eu tampouco metería en Cativeiro, caso metería en Boazo, Pois veña. tamén. Vai pa Boazo, Queda en Boazo de momento, Piñeiro, entón. E despois, un xogador como David Zin, que debutaba este ano na súa etapa senior, viña do Deportivo Juvenil, como é Edu Taboada, e non o fixo mal. Ao final, marcou 5 goles e só xogou 10 partidos titular. É dicir, pas oportunidades que tivo, aínda Sí, marcou, non? Sí, é un xogador que entra sobre todo cos partidos, non é titular, casi nunca, é un xogador que entra cos partidos máis ben rotos, Claro. bueno, sí, xogando a contra, a verdade é que é un xogador con unha zacada moi grande, moi forte, que pelexa, Sí. sí, dá bastante nivel. Eu aínda así, tendo en conta que o Estradense tampouco ten unha referencia clara arriba, creo que debía dar máis este ano. Penso que se Non debía sei. sentar máis no equipo titular. Non sei o que se esperaba del. Sei que ti, cando fixemos a análise do Estradense, dixemos que ficharan a Edu Taboada, e ti dixeras que iba a marcar en torno a 7 goles. Creo, non me acordo exactamente a cifra, pero botaches unha cifra. En plan, eu penso que vai marcar tal. Estaremos moi atentos a este xogador. Vamos de feito, a meterlle un pouquiño de presión. Eu digo que marca máis de 7 goles. Máis de 6, que para vir de xuvenis non está nada mal. Así que tampouco sea, para ser o seu primeiro ano senior, non está tan mal. Ti poñerías a Edu Taboada ao mesmo nivel que Adri Castro, que a min, que Adri Macai, que Hugo Soto incluso. Xogador que ao final é o que che digo eu, non. A falta dunha referencia importante no Estradense ofensiva non acabou de sentarse no 11. Claro. Eu metería en tempada Cativeiro. Pois vouche facer caso, pero mellor entón tamén metería Piñeiro, bueno, é que Piñeiro foi titular, claro. É complicado. Piñeiro xoga sempre. E aínda así, xoga ben, marcou menos goles, pero claro, será os dianteiros dan máis cosas que goles, imagino. É que ademais o Estradense ten o tema ese, que ao final os que marcan os goles son Juanín, Brais Calvo. Joao Paulo do Silva marcou 3 goliños, dous goles sirviron para darlle a vitoria contra o Bergantiños, 2-1, acórdame. Correcto. Sí. Pero despois tampouco foi unha gran tempada de Joao Paulo. 19 partidos. No. Casi o metería en decisión. Sí, é Ou que en cativeiro ou ou decepción, decepción, é que sí. Porque ao final o Silva recorda que tuvo moitísimos problemas de gol, que foi cando despois en inverno ficharon a Rubén Rivera porque necesitaban un dianteiro. E ao final o bo de Joao pois non foi quen de facerse forte no Silva e de marcar, de darlle algún goliño máis aos de Bardanca. sobre todo É un xogador xa veterano. Sí, pois estou de acordo. É un xogador veterano. Pois ímolo meter o primeiro xogador que entra en decepción, Joao Paulo do Silva, que a min deixame un pouco frío, a verdade. A verdade, deixame frío. E pasamos agora a un xogador que me encanta, Vieito, Chiño, do Estudiantil, que é futbolista, É un auténtico clásico. Xogador que estimo no Compos, no Boiro, no Ordes, no Estudiantil, se estivera, un xogadorazo. Esta tempada, ademais, chegou, bueno, o Estudiantil mellorou moito cando chegaron xogadores como el deu... Cantos goles marcou? Marcou exactamente 4 goliños en 15 partidos e cambiou a cara do Estudiantil, sobre todo en ataque. A min, a verdade é que pola influencia que tivo
a súa chegada xunto ca de outros xogadores no equipo, eu metería en Champions porque a min parece un dianteirazo, despois loita cada balón, é un incordio para os centrais, eu metío en Champions, Vieito. Eu metío en Champions. Sí, sí, pode ser. A ver, igual é un pouco cantarse un pouco, metelo en Champions, pero pode ser, sí. Ti pensa que ao final xogou solo 15 partidos e marcou 4 goles. Chega a estar toda a tempada, mellor metía o doble. Metendo doble tampouco serían demasiados, pero bueno, sí. 8, Venga, pero metémolo en Champions. Sí que é certo, Cuadrado meteu 7, Escobar 7, sabes? Sí. Sí que é certo eso que lle cambiou a cara ao equipo, a verdade, o Estudiantil, sobre todo a nivel ofensivo, cambiou moitísimo cando chegaron Nando e Maixel, pero eu casi me quedo antes con el que con Nando, eso que son moi diferentes, moi diferentes. Non sei que vai facer a tempada que ven Chiño se descende finalmente o Estudiantil, pero gañouse estar nesta categoría sen ninguna dúbida. Juanito Bazo, do Barco. Aquí eu vouche dicir antes de nada que para min é unha decepción total, Juanito Bazo. 3 goles, 15 partidos titular e 26 partidos en total. Juanito Bazo, un xogador contrastadísimo que ven de marcar 13 goles e 19 e esta tempada non lle entrou un balón. Sí, como ben dis, eso, 13 goles o ano pasado, a tempada anterior máis 19. Bueno, este ano creo que é un pouco a escenificación da tempada que fixo o Barco, non? Que ao final foi unha tempada que está sendo moi decepcionante para o equipo de Valdeorras. Para min penso que é unha decepción Juanito Bazo, porque aparte é un xogador que me parece un xogadorazo, pero polo que for este ano pois non acabou de dar o nivel que debería. Sí, estamos valorando que non debo o nivel esperado, ni moito menos, porque é un xogadorazo e tiña que ter marcado para nada, moitos máis goles. De feito, Juanito Bazo, a tempada pasada, se facemos un tier list a tempada pasada, estaría de Champions para arriba. Exacto. Pasamos agora a Eloi Díaz, do Fisterra. Eloi Díaz, pois... Eloi Díaz anotou 2 goles, un de penalti, se non me equivoco, 24 partidos e 16 como titular, e só marcou 2 goles. Para min é unha decepción, porque é unha das súas peores campañas a nivel goleador. O Fisterra esperaba moito máis del. A tempada pasada no Somozas tampouco tivo moita participación, pero sí que viña de tempadas de marcar 10, 9, 17 goles, 20 goles. Claro. E sí que é certo que este ano foi bastante decepcionante no Fisterra. A verdade é que debería dar máis. Sí. Eu penso que o ataque do Fisterra foi unha pena, porque con este tío, con Macaya, con Herbert, estaba chamado a dar máis guerra. Moitas máis alegrías. Claro. Máis guerra, sí. Entón, eu casi metémolo en decepción, entón, a Eloi Díaz. Sí. Dianteirazo que iso, non estivo atinado de cara a porta e podería lle dar moito máis ao Fisterra, esperábase máis. Sí, señor, pasamos a Mitogo. Nos Pontes, que non foi a tempada dos Pontes, pero Mitogo, que viña de facer unha moi mala tempada entre Arenteiro e Somozas. O ano pasado non foi a súa tempada, pero este ano moi ben nos Pontes. 9 goliños, se non me equivoco. A nota positiva das Pontes este ano é un pouco o xogador que tirou do carro, a verdade. Eu poñería en Champions. O mellor xogador das Pontes. A outro xogador que seguramente vai a furiño sen dar ninguna explicación, porque Borja Domingo, menuda tempada do Ourense Clube de Fútbol. Sí, a ver, ao final é un xogador importantísimo. Sí que é certo que o Ourense Clube de Fútbol teve unha tempada moi decepcionante, porque ten un equipo, falábamolo onte no directo, ten un equipo increíble, pero sí, eu penso que sí, porque ao final 17 goles, non sei, sendo xogador posiblemente o mellor dianteiro da categoría ou o segundo mellor. Sí. Pois aí queda o bo de Borja Domingo con 17 goles en 24 partidos, ni máis ni menos. Pasamos a Carlos López, que non é un dianteiro puro, pero queríamos metelo. Non. De feito, só marcou 3 goles, que a min sorprendeume, porque a min Carlos a tempada pasada marcou moitísimos máis, porque sí que xogaba máis de 9, este curso só 3 goliños. Sí, está xogando diferente, está xogando noutra posición. O ano pasado, como ben destino, nas Pontes, pois era un pouquiño máis a referencia ofensiva do equipo. Como Mitogo. Sí, como Mitogo este ano, exacto. O ano pasado me parece que marcou 16 goles nas Pontes, que está moi ben. Bueno, este ano está xogando diferente, pero é un xogador que lle dá moitísimas cousas ao equipo. Eu casi poñería o mellor en Boazo, porque, bueno, non sei. É que Carlos foi un titular e un xogador básico, pero básico, titular sempre con Lemos.
Sí, sí. Eu, Sí, sí, é que claro, posiblemente Champions, sí. Sí, se Champions, tes valorar, razón, tes eu razón. penso que Champion polo xogo que lle deu o equipo e por todo, basicamente, polo xogador que é o que significou este ano para o Bergan. Pero bueno, Sí, a nivel sí, goleador non pode foi ser o seu Champions. ano, pero deu moitas asistencias, gran Ahora, xogador. que eu estaba pensando no Bergantiños, eu estaba pensando, non poñería a Yelko e a Martín Lamelas? Pois poñeríos posiblemente en Champions, Claro. e a Carlos poñería un escalón por debaixo. Pero sí, pode ser, porque creo que Yelko e Martín Lamelas, que non están na lista, penso que estarían máis cerca de Furiño, e Carlos podía estar en Champions, pero máis cerca de Boaz. Seguinte, Kiko Mintegui do Atios. Mintegui, boa Ollo, tempada tamén de Kiko Sí, Mintegui, sí, sí. Sí, sí, aparte, un xogador que estaba nun equipo debutante na categoría, E o tirou. Atios, un equipo Tirou do bastante humilde. Sí, e tirou moito do carro. Ao final, 13 goles. Aínda outro día na vitoria contra o Estudiantil, unha vitoria trascendental nesta fase de permanencia. Marcou. Eu casi puño en Champions, sí, Eu tamén. Vamos, ímolo deixar aí en Champion porque moi bo dianteiro Kiko Mintegui. E ademais é iso, hai que valorar que marcou moitos goles, Moitos goles. un equipo como Atios, un recén ascendido, un equipo dos máis humildes da categoría. Exacto. Pois aí queda Kiko Mintegui. Pasamos a seguinte do Alondras, Luismi, un dianteiro que me encanta e que eu metería en Furiño, Sí. directamente. Eu tamén. Aparte, sin ningún tipo de dúbidas. Paréceme, xa non dos dianteiros, paréceme dos mellores xogadores de categoría, pero Sí, con diferencia, aparte. Sí. Xogador que aparte marca moitísimos goles, baixa a recibir moi abaixo e subo o balón hasta arriba, o sea, creo que é o Fai todo. 75% do Alondras é Luismi. Un Alondras que fixo unha moi boa tempada, por outro lado, que entrou na fase polo ascenso, no grupo do ascenso. Entón, seguinte, Pedro Veda, dianteirazo do Arousa. Eu metería en Champion ou Furiño, Champion. Comparando cos Champions e cos Furiños, creo que está bastante máis cerca dos Furiños que dos Champions. É que Eu metería en Furiño. non foi a súa mellor tempada a nivel goleador, que foi boa tempada a nivel goleador, pero non foi a mellor. Aínda así, dá tanto xogo ao Arousa, e o Arousa está Sí. fixo unha boa tempada, eu tamén o metí en Furiño. E ao final, bueno, marcou, me parece que foron 12 goles, non? Sí, Home, son 12, 11, sí, 12, bueno. 12. Ao final é unha boa, non, evidentemente non é ao que nos ten acostumado, pero é unha boa cifra nun equipo moi importante dando moitísimo xogo. Sí, señor. E outro que podería entrar en Furiño, non sei, Iker Hurtado. Non sei eu se entra, porque Eu metería en Champions, verdad? en Champions este ano, Sí. sí. Este ano sí. Creo que a tempada pasada sí que entraría en Furiño, Sen dúbida. pero este ano non estivo nin Guarzúa nin el, estiveron ao nivel do ano pasado, Exacto. baixaron un escolontiño, entón penso que iso tamén hai que valorar. Ainda así, bueno, nada que dicir do No, gran vamos. dianteiro que é gran goleador, sobre todo goleador, Iker Hurtado, que é que todo o que Sí, sí. toca É moi bo xogador. Buah, É o que dis ti, que ten un olfato, ten un toque increíble de cara ao gol. Pero que Sí. os desmarques, o de saber estar no Constantemente. sitio correcto, iso é do mellor. goles anulados, moi bo dianteiro. Sí, sí. Iker Hurtado. Pois aí queda, o matador do Deza. Seguinte, Nando, do Señor. Pontellas, que che vou dar un dato, xudgando este dato, valo poñer ti onde che dé a gana. Nando marcou Veña. 11 goles en 20 partidos como titular, que me sorprende que só fose titular en 20, pero foi en 20 só. E o equipo sen Nando só anotaría en toda a liga 9 goles. 9 goles. Sí. Sí, é un xogador, o Vigués de 27 anos, é un xogador que, bueno, diferencial o Pontellas. Me parece que esta era a cuarta tempada no Pontellas. E, bueno, a tempada pasada que foi un pouco máis floxa, sempre foi un xogador bastante goleador. Eso, de andar entre 10, 15 goles e tal. E creo que é, bueno, do máis alentable que ten o Pontellas. Eu Non sei, ata lle cascaba, non sei se Champion ou Furiño non pode ser pola tempada. O Furiño non pode ser Furiño ao non. nivel Do Pontellas, claro, ao final é o Pontellas. Boazo, Champion. A tempada de Nando moi Eu caso boa. metía En Champion. en Champions, sí, pola influencia que ten no seu equipo. Eu tamén, sen dúbida. A pesar de que o Pontellas foi o peor equipo do campeonato, pero bueno, imos con dous dianteirazos. Primeiro,
Javi Pazos, do Arenteiro, Sí. que anotou 9 goles, 23 partidos como titular, titularísimo. Sí. Sí, Javi aparte é un xogador que bueno, tampouco aínda que sí que acerte que tivo algunha tempada, sobre todo creo recordar no Arousa unha que marcara unha porrada de goles, pero nas últimas tempadas tampouco está sendo un dianteiro, a verdad, o mellor está xogando como máis de un poquinho máis por detrás, un poquinho máis escorado, non sei, non tanto de dianteiro referencia, pero bueno, é un xogadorazo. É que igual o poñía en furiño, Sí, é que, pero eu casi aos dous, tanto, porque agora iremos con Sila, pero os dous a un nivel moi semellante, co seu propio estilo, Sí. pero é que casi metemos aos dous en furiño, directamente. Pode ser, sí, son os dous moi distintos, pero sí que son dous xogadorazos e aparte, bueno, o Arenteiro tempada que fixo. Sí. Sí, Pois moi ben. aí quedan Sí. os dous, eu diría. Este Borjita Míguez repetido, deixarémolo por aquí. Iago Blanco eu metería en decepción sen ninguna dúbida. Un gol, solo 4 partidos titular, cando veu de facer un ano moi bon na Ourense, fichárono para ser dianteiro titularísimo, que era ese dianteiro centro que lle faltaba aos Somozas, e non chegou a rendir, non sei se polas lesións, se por non sei o que pasou con Iago Blanco, pero Eu por exemplo, os partidos que lle vin, bueno, que tampouco foron moitos, pero coincideume de ver algúns que entraba normalmente na segunda parte e tal. E home, veslle cousiñas e tal, pero sí que é certo que é o que diste, que se fichou para ser un xogador importante do equipo, ao final marcou poucos goles, tal, sí, case decepción. 2000 años más tarde. Pois así quedaría a nosa tier list dos mellores dianteiros centros da terceira división nesta tempada, o que se xogou ata o momento de tempada, nestas 5 categorías diferentes. E agora xa sabedes, é o voso turno, deixádenos nos comentarios cal é a vosa opinión sobre esta tier list, cales serían os vosos cambios, quen estaría en cada nivel, e ides ter a lista na descripción deste vídeo, así que a facela, correde. Correcto, e despois facede unha capturilla de pantalla, pasádenos, que a nós gustanos esas cousas. Claro. Bueno, despois, polo resto, xa sabedes, O de sempre. suscribidevos ás nosas, o de sempre, sí. Suscribidevos á nosa canle de YouTube, seguídenos en Twitch tamén, que estamos aí a tope, nas redes sociais, sobre todo en Twitter e en Instagram, pouco máis, non, Cabo? Pouco máis, o de sempre, sobre todo eso, en Twitch, que estamos a tope, a seguir dando gas, non, Vieito? Como era a mítica frase? Correctísimo. Vémonos no seguinte vídeo de Non Vale Furar. Onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.